Bueno, pois como primeira evaluación, a ver, a nivel personal é un primeiro partido con este grupo, para min, entonces, bueno, eu fixen a miña aportación nesa segunda parte e penso bueno, creo que fixemos un bo partido ante un rival que, bueno, eu en parte xa coñecía, pero, bueno, un bo rival, e, bueno, é un primeiro paso para o que temos por diante. Bueno, pois, home, eu xa comentei atrás, é unha experiencia única, nunca estive nunha situación igual, e, bueno, poder defender ao final a Galicia, pois, é algo grande para calquer xogador. Gustaríame, a verdade é que sí que estou desexando ir, sea calquer ese tipo de oportunidades, creo que só as tes unha vez na vida e bueno, se pode ser partícipe delas, adiante. Pois un partido onde tivemos varias probas con xogadores que se incorporaron á selección, xogamos con dous equipos diferentes en cada parte e as sensacións pois foron boas. Sí, queremos pouco a pouco ir dando pasos adiante, como che dixen antes, pois estamos con probas, con xogadores novos que se acaban de incorporar. Como che dixen antes, as sensacións foron boas ante un rival que nos exixiu bastante, pero vamos dando pasos adiante, pulindo pequenos matizes que traballamos xa no primeiro adestramento e agora, pois, para o mes, outra proba. Sí, agora é unha conta atrás, sabemos que os días de adestramento de preparación os temos que aproveitar ao máximo porque non son moitos, está aí á volta da esquina esta cita histórica, a primeira vez que este campeonato ven para España e por encima podemos disfrutar aquí en Galicia del e témonos que preparar, pulir ben para poder dar a talla ante a nosa afición nunha cita que repito que é histórica e de disfrute para todo o noso fútbol.